os títeres a veces permítenche dicir cousas entre líneas que non che permite outro teatro. Realmente é como se non foras ti o que fala. É aquel personaxe que está ali e tú estás detrás dicindo, pero non eres ti. Como que a cousa se dilúe así. Pero bueno, de feito, tiñamos que mandar os textos ao goberno civil antes de ir a actuar para pasar a censura. Sempre nos mandaban nas representacións, se era nunha aldea, unha parella de guardias civiles, se era nunha cidade, pois aos policías daquela que lle chamaban da secreta iban un ou dous a mirar. O sea que estábamos controlados, Deu comezo esta primeira edición do Ribeiro Creques cunha homenaxe a Ana Isabel Rodríguez. Dice de ti que és unha pioneira dos monicreques en galego. Din de ti que escribiches os primeiros textos en galego alá polo ano 1974. Como se sente unha ao ser pioneira? É que eu non me sinto nin pioneira, nin eu naquele momento fixen eso porque era un pouco o que esperaba de min. Era a maneira de levar os títeres aos pueblos, de levar os títeres a nenos que nunca tiñan ocasión de ver eso, nenos e maiores, porque vías en algúns sitios que estaban os avós e todo e non se movían dali. É que era algo que había que facer. Eu cando me comprometo a unha cousa, pois son das que fago todo o que podo para que vai arriba. No discurso de aceptación deste fermoso agasallo que che deron, falabas de que sentías unha necesidade de dignificar e de protexer a lingua e a cultura do noso país. Crees que sigue facendo falta facer iso? Quizá ainda máis. Estáse perdendo dunha maneira tremenda en aldeas, en povos que antes polo menos na casa falaban, agora nin na casa. A mí dame moita pena porque estánse perdendo palabras que si se perden nunca máis se volven a recuperar, porque a xente que as utilizaba morreu. Eu recordo palabras, por exemplo, que dicía miña nai e digo, isto ora non o di ninguén, que é unha lingua tan rica en matices, rica en vocabulario, e que se perda a mí dame moito... Bueno, ademais é a nosa identidade. Ten que defender esa lingua e ten que mantela por dignidade e porque estamos obrigados a deixar un legado aos demais. Como era ser unha titiriteira nos anos 70? Como era viaxar por Galicia adiante? O primeiro teatro que tivemos era de madeira de aglomerado, entón pesaba moitísimo e era enorme. Tiñamos que levar un autobús porque non cabía ninguna furgoneta, entón a mellor íbamos 3 ou 4 personas que manipulábamos os títeres e aquel mamotreto de teatro e o conductor do autobús. Tiña que ser así a forza porque non había outra posibilidade. A veces había que baixar por unha pista, había que deixar o autobús nun sitios por levar o teatro a man, bueno. E despois xa decidimos que había que cambiar aquel teatro, fixemos outro que era con ferros que se atornillaban, igual que máis ou menos que os que fan para as feiras. Con ese sí que xa podíamos usar un coche pequeno. E usábamos ao principio un coche que lle prestaban a un compañeiro que era un 850 e cantábase aos subir nas costas, tiñamos que parar, baixar, deixar enfriar o coche. Xa levaba algún tempo traballando, e merquei un R5 e pois xa íbamos no meu coche. E xa nos desplazábamos pois a donde nos chamaran as asociacións culturales, ou as asociacións de veciños, a veces actuábamos para unha cosa benéfica. En principio non tiñamos nin megafonía, nin nada, o sea, era todo de viva voz, e prestábamos a megafonía os das orquestas. Conocíamos a todas as orquestas de todos os sitios, pois si facíamos cerca de unha igrexa, pois o cura prestábanos o micro da igrexa e un cura que fose, bueno, que se prestase un dos membros da asociación, que era enxeñeiro de telecomunicacións, fixo unha megafonía para nós. Íbamos pouco a pouco mellorando as condicións, facendo as cousas o mellor que sabíamos.